A cultura galega será a protagonista esta fin de semana en Aguiño. Arranca a 21ª Semana Cultural Francisco Lorenzo Mariño, unha cita consolidada que pon en valor a literatura, a memoria histórica e a identidade local. A Casa do Mar de Aguiño acolle desde mañá, 23 de xaneiro, a 21ª Semana Cultural Francisco Lorenzo Mariño, organizada pola Asociación Cultural que leva o seu nome. Unha edición que aposta especialmente pola creación literaria local e pola difusión da cultura galega no concello de Ribeira. Estas son 21 anos conmemorando esta Semana Cultural Francisco Lorenzo Mariño, que coincide sempre co aniversario do pasamento do que foi o noso primeiro párroco, don Francisco, Paco de Aguiño, que lle chaman, que ven no ano 1959, cando se fundou a parroquia Paralí, e desde que finou o 16 de xaneiro de 2004 se creou a asociación ano seguinte e estamos conmemorando sempre este aniversario facendo unhas actividades na parroquia que están dirixidas a xente de todas as idades e que sempre intentamos levar temas de actualidade ou temas de interese para o público. A programación comeza este venres ás 8:30 da tarde cunha conferencia a cargo do investigador e escritor Pastor Rodríguez Santamaría, baixo o título As letras galegas no concello de Ribeira, de Aguiño a Palmeira. Un percorrido polos autores e autoras da comarca, acompañado dunha actuación musical do grupo As Sete Linguas, da Asociación de Aguiño. Será o turno da xornada cultural a cargo de Pastor Rodríguez, que é director do Museo do Gravado de Artes, a parte de coordinador da Asociación Barbantia, que o facemos da man deles, colaborando con Barbantia nesta primeira xornada cultural, e impartirá unha conferencia que versará sobre escritoras e escritores locais, que se titula As letras galegas no concello de Ribeira, de Aguiño a Palmeira. Falará un pouco en torno a esa publicación que el fixo o Diccionario de Escritores Ribeirenses xa fai uns anos, pero actualizado a día de hoxe, afondará un pouco en escritores de Aguiño, pero tamén falará sobre escritoras e escritores de todo o concello de Ribeira. O sábado terá lugar a tradicional ofrenda floral e a lectura do manifesto no cemiterio de Porto do Son, seguida da misa polo 22º aniversario do pasamento de Francisco Lorenzo Mariño. A xornada pecharase co espectáculo Donas do Lugar, a cargo de María da Pontraja. Será un pouco a quenda de actos religiosos. Teremos ás 5 da tarde no cemiterio de Porto do Son, onde están os restos mortais de don Francisco, unha ofrenda floral cunha lectura de manifesto reivindicativo, acompañada dun grupo de gaitas do país, neste caso que veñen desde Noia, e a continuación ás 7 da tarde na Iglesia Parroquial de Aguiño do Carmen teremos a misa do 22 aniversario. Despois, ás 8 da tarde, na Casa do Mar, teremos unha contada de humor de María da Pontagra, donde recolle memorias de mulleres galegas e a través tanto tamén da pandereta como da narración oral, nos irá aproximando a elas con unha contada de humor que non vai a deixar a ninguén indiferente. A Semana Cultural rematará o domingo cun espectáculo infantil e familiar de Peter Pan, pensado para achegar a lingua e a cultura propias aos máis pequenos dun xeito lúdico e participativo. Todos os actos son de balde até completar o foro, nunha fin de semana na que Aguiño volve converterse nun punto de encontro para a cultura, a memoria e a participación veciñal.